Ola, nenos. Algún de vos é San Xerome? Vai a pregunta máis rara. Como imos ser algún de nós San Xerome? Eu chámome Brais. Eu son Uxía e esta é a miña cadela Ponte. E ti quen és? Eu chámome Benito Soto. Tes unha pinta un pouco rara. És un pirata? Non, sí, penso que sí. Non sei. Afundiches barcos? Sí, algún afundín, creo. Botaches alguén pola borda? Iso tamén. A 36 ou 37, menos de 100. Pois logo, ti és un pirata! Pois logo serei, supoño. Algún de vos é San Xerome? Dalle, paréceme a min que es un pirata un pouco despistado. Non, ningún de nós é San Xerome. Dixéronme que sempre anda por aquí, por Santa María, e que pode deixarme as súas lentes máxicas. E para que queres unhas lentes máxicas? E vos por que facedes tantas preguntas? Non me gustan as preguntas. Rayos, sodes uns nenos moi curiosos. Necesito as lentes máxicas para buscar as pistas do meu tesouro. Vaya, tes un tesouro. Sí, pero non sei onde o guardei. O único que sei é que teño que buscar as lentes de San Xerome e marchar con elas á praza de Curros Enríquez. Dixéronme que sempre hai ali un home importante e que teño que falar con el. Podedesme axudar? Vaites, eu marcho. Xa nos veremos no meu barco. Onde está o teu barco? Non me acordo. Imos buscar a San Xerome. Aquí os únicos santos que vexo son estes. Un santo con lentes na fachada dunha igrexa. Estás tola, Uxía. Faime caso, imos buscar. Esta pode ser unha grande aventura. Axudamos a Brais e Uxía a topar a San Xerome. Logo, vai á praza de Curros Enríquez e busca o código QR cerca dun home moi importante. Debe ser o máis importante da praza. Vémonos alí.